Imos que a información deportiva, o Náutico de Ribeira regresou con 4 medallas do Campeonato Ibérica de Ilca. Bruno e Daniel Iglesias, Enzo Ferrón e Antía Meilán colgáronse medalla nesta proba que puntúa para o galego. A temporada 25-26 de vela xa comezou no apartado Ilca e esta fin de semana o equipo da Escola Deportiva Ramiro Carregal do Náutico de Ribeira afrontou a segunda proba do calendario. Foi o campeonato ibérico desta modalidade que se celebrou en Canido e no que os regatistas ribeirenses fixéronse con 4 medallas. Segunda regata da temporada do circuito galego para os Ilca 4 e 6, que son os antigos láser. Este fin de semana tuvemos 4 trofeos dos 11 regatistas que desplazamos a Canido e a verdad que moi contentos co traballo do equipo. Proba que se desenvolveu entre o sábado e o domingo. O primeiro día as condicións foron moi boas, desde o principio do día con 10-12 nudiños do 240 e unha ola moi boa para navegar. Fixéronse 3 mangas e despois o domingo esperamos o vento hasta case o mediodía, ca mesma dirección e conseguimos realizar 2 probas máis, entonces un campeonato moi completo. Os deportistas barbanzáns amosaron un gran nivel, sendo a primeira temporada para algún dos integrantes do equipo. Os resultados máis destacados foron os de Bruno Iglesias, que se fixo co triunfo en Ilca 6. Tuvimos unas condiciones muy chulas, 12-15 nudos, con bastante ola y pude ganar la manga. O seu irmán Daniel Iglesias foi segundo na sub-16 de Ilca 4, Enzo Ferrón quedou detrás de él na mesma categoría e Antía Meilán finalizou terceira no feminino sub-16 de Ilca 4 e o resto de integrantes completaron un campeonato sobresaínte, co que se confirma que hai futuro na vela ribeirense. O ano pasado non tiñamos equipo de láser, este ano temos 12-13 regatistas xa formando este equipo. Os Optimis siguen con un bon número porque no verán fixemos unha boa captación ca escuela de verano, entonces, bueno, temos 2 equipos bastante completos e dispostos a dalo todo. Hai un gran nivel en xeral, aínda que algúns dos deportistas comezan a destacar nas competicións. A min gústame destacar a todos, pero a verdad que Bruno Iglesias é un dos nosos mellores regatistas que este ano volve a entrenar no clube, xa que estaba no programa de tecnificación da Federación e sigue, pero este ano teñen a posibilidade de entrenar nos 2 sitios e vai pisando moi fuerte. O ano pasado quedou campeón de España sub-17, este ano ten a Copa de España ahora o 9 ao 12 de octubre aí en Villagarcía, esperamos que faga un moi bo papel. Tamén seu irmán, que é máis novo, Daniel, vai a competir esa Copa, e máis Manuel San Pedro, que son os 3 que vamos levar a Copa de España, e despois, bueno, xa che digo, destacar a todos. A temporada está en marcha, polo que os adestramentos desenvolvense ao longo de toda a semana, xa que unha vez ao mes saen ao mar para competir e obter puntos para o campeonato galego. Tratarse un pouco, pero sí que é certo que para nós captar xente para o inverno necesitamos os días de sol e de pouquiño vento no verán e facemos aí unha captación, pero despois no inverno sí que, a non ser que o día sea moi complicado, temos un adestramento normal, inda que chova, inda que haya vento. Obviamente non salimos con alertas nin con forzas demasiado grandes, pero bueno, seguimos traballando os fines de semana, xornadas de todo o día, convivimos aquí, comemos xuntos, o sea que moi ben. Este campeonato ibérico que se celebrou en Canido é clasificatorio para o campeonato galego. Queremos intentar facelo aquí en Ribeira, así que, bueno, xa aproveito esta ocasión para lanzar a solicitude. É o campeonato galego que cerra a temporada, e será en marzo-abril. Esta será unha temporada moi prometedora para os deportistas do Náutico de Ribeira que agardan facer un gran papel nas competicións. A Escuela Deportiva Don Ramiro Carregal Rei, a verdad que está funcionando moi ben. Temos eses 2 equipos e gracias a Don Ramiro pois temos agora a adquisición de novos barcos, estas novas prendas e equipacións que nos fixo chegar el e a verdad que moi contentos con o seu apoio.